Galiza é a nosa nación. A clase traballadora galega é a nosa razón de ser. E a soberanía plena da nosa terra e a República Galega é o noso objetivo irrenunciable. Somos de esquerdas, da única esquerda real e da única posible, da esquerda que pretenda a superación do sistema capitalista e construir unha sociedade nova de justiza social, sin explotación, nin opresión de ningún tipo. Somos antiimperialistas e somos los demais que nunca neste mundo onde o imperialismo yanqui e a súa organización terrorista OTAN está poñendo o planeta ao borde dun conflito de consecuencias devastadoras. E somos, ante todo, sindicato e actuamos, polo tanto, no concreto, ali onde a loita de clases se manifesta de forma máis descarnada, ali onde os abusos e a explotación se manifestan nitidamente. O centro de traballo, a empresa ou o sector. Bo día, compañeiras e compañeiros, a todas e a todos, se enumeramos estes principios que guían a nosa práctica no día a día, non é para facer declaracións de fé que ninguén nos pediu, e tampouco para alardear de bandeiras. Facémolo porque nunca mellor nunha data como esta do 1º de maio por de manifesto que todas e cada unha das loitas que libramos teñen denominador común, enmarcadas dentro da loita xeral por unha Galiza feire sen explotación e a función do sindicalismo de clase nunha nación colonizada como a nosa. Xa temos dito nalgúnas ocasións que o capital pode aplicar as súas políticas seguindo unha liña máis ultraliberal ou unha liña máis socialdemócrata. Ainda con resultados para a clase traballadora non cesan sustancialmente diferentes. Pode haber diferencias de matiz, é certo, pero ambas as dúas liñas coinciden no básico, que é non enfrentar os poderosos, que é non disputarlle a súa hegemonía e, por suposto, non disputarlle as súas obscenas fortunas. Moitos e moitas de vós, os que ves aquí presentes nesta praza, viviches conflitos nos que o inimigo se nos presenta a cara descuberta, claro, inconfundible, sendo máis doado dar a batalla enfrontado. Pero outras veces ten é certo que aparece como defensor da clase traballadora ou mesmo camuflado dentro do propio movemento obreiro. En estes casos resulta máis difícil dar a batalla. Porque se atentemos a fronte, se atentemos en fronte e a patronal, a cara de can, é fácil apuntar ben e combateros, ben os sabedes en cada unha das loitas que libramos. Pero moi diferente cando están do lado do capital os que en teoría deberían estar do lado da clase traballadora, como pasa habitualmente co sindicalismo amarelo. Porque nese caso é certo que leva o seu tempo e o seu esforzo desenmascarados. Exactamente o mesmo, compañeiras, pasa cando temos que combater as políticas antiobreiras por parte dos gobernos. Coincidiréis con nós que se na actual situación que vivimos estivera no goberno de Madrid a dereita que se chama dereita,
Seguro que non habría moitas dudas en que esta situación habría que confrontar a las rúas, que as rúas terían que ferver ante o que está a acontecer. Pero como que goberna en Madrid a dereita que se chama a esquerda, entón hai a quen lle asaltan as dúbidas, os titubeos e a confusión ideolóxica. Pode que o exemplo da clase traballadora francesa nestes días nos estea marcando o camiño por onde hai que transitar. Nada ilustra mellor, compañeiros e compañeiras, o que é a política da socialdemocracia que estes últimos anos de goberno pseudo-progre do PSOE e Podemos. Unha reforma laboral que non derrogou as reformas do PP e que mesmo agravou en algúns casos as súas consecuencias. Unha reforma das pensións que tampouco derrogou as anteriores e que camiña na vía de abaratar as pensións futuras. Unha carestía da vida abafante, sobre todo nos produtos de primeira necesidade, nos alimentos, que dá medo entrar no supermercado. Pero ao mesmo tempo, compañeiras e compañeiros, doses inxentes de propaganda e desinformación que coa colaboración inestimable de Comisión Obreiras e UGT intentan que cale esa idea perversa do capitalismo menos malo, que cale esa idea venenosa da resignación cando non da sumisión. E se isto non chegara, érguenos tamén de vez en cando o espantallo da ultradereita para que os vexamos como un mal menor. Iso sí, por un lado, que ven a ultradereita, pero por outro lado, millóns e millóns en tanques, armamento e munición para os nazis de Ucrania, que polo visto deben de ser nazis progresistas. E pese a este contexto tan desfavorable, fomos quen, compañeiras e compañeiros, de librar nos últimos meses aquí, na nosa comarca, en todo o conxunto do país, batallas moi importantes, coas que demostramos, máis unha vez, non só que a loite é o único camiño para defendernos, sino que ten que ser único para avanzar en dereitos. Xa foran os traballadores de transporte de viaxeiros, xa foran os do metal, xa foran as de Eroski ou os de Dina Hosting, xa foran os de Urbaser, de Ames ou de Compostela ou as dos centros socioculturais, xa foran as do Servicio de Axuda no Fogar ou os de Hormigones Carral, xa foran as de Percel ou as do Convenio de Carpinterías, xa as de Máximo Duty ou as empregadas de Inditex, por citar solo algúns exemplos de loitas de empresa, sen esquecer todas as movilizacións que fixemos na defensa da sanidade pública, que fixemos con noso colectivo de xubilados e pensionistas, sen esquecermos a loita dos compañeiros de Lidl e dos compañeiros e compañeiras da Compañía de Radio Televisión Galicia, que continúan en loita por unha televisión pública e plural. Pública e plural. En todas elas, compañeiras e compañeiros, en todas estas loitas, a CIGA, fomos a CIGA, o sindicato que movilizou, que promoveu e que impulsou as folgas e as movidas con éxitos máis que notables. Non é casualidade ninguna que os incrementos salariais na negociación colectiva en Galiza
non é casualidade ninguna que sean os máis altos do Estado español. Isto non é polo tempo. Isto chamase movilización, isto chamase folgas e isto chamase fina. Non hai movilización ninguna, non hai loita na nosa comarca e no conxunto da nación na que a figa non estea presente e son moi poucas as que nós non diriximos. Con todos os erros que poidamos ter, que os temos, sin dúbida, orgullo de termos esta central sindical, sin a cal, na Galiza, atronaría o silencio dos cementerios. Orgullo de sermos a primeira central sindical en número de delegados e delegadas, maioría que revalidaremos agora neste final de ano, e orgullo de telo conseguido. Nada ilustra mellor, compañeiros e compañeiras, o que é a política da socialdemocracia que estes últimos anos de goberno pseudo progre do PSOE e Podemos. Unha reforma laboral que non derrogou as reformas do PP e que mesmo agravou nalgúns casos as súas consecuencias. Unha reforma das pensións que tampouco derrogou as anteriores e que camiña na vía de abaratar as pensións futuras. Unha carestía da vida abafante, sobre todo nos produtos de primeira necesidade, nos alimentos, que dá medo entrar no supermercado. Pero ao mesmo tempo, compañeiras e compañeiros, doses inxentes de propaganda e desinformación que coa colaboración inestimable de Comisións Obreiras e UGT intentan que cale esa idea perversa do capitalismo menos malo, que cale esa idea venenosa da resignación cando non da sumisión. E se isto non chegara, erguenos tamén de vez en cando o espantallo da ultradereita para que os vexamos como un mal menor. Iso sí, por un lado, que ven a ultradereita, pero por outro lado, millóns e millóns en tanques, armamento e munición para os nazis de Ucrania, que polo visto deben de ser nazis progresistas. E pese a este contexto tan desfavorable, fomos quen, compañeiras e compañeiros, de librar nos últimos meses aquí, na nosa comarca, en todo o conxunto do país, batallas moi importantes, coas que demostramos, máis unha vez, non só que a loite é o único camiño para defendernos, sino que ten que ser único para avanzar en dereitos. Xa foran os traballadores de transporte de viaxeiros, xa foran os do metal, xa foran as de Eroski ou os de Dina Hosting, xa foran os de Urbaser, de Ames ou de Compostela ou as dos centros socioculturais, xa foran as do Servicio da Axuda no Fogar ou os de Hormigones Carral, xa foran as de Percel ou as do Convenio de Carpinterías, xa as de Máximo Duty ou as empregadas de Inditex, por citar solo algúns exemplos de loitas de empresa, sen esquecer todas as movilizacións que fixemos na defensa da sanidade pública, que fixemos con noso colectivo de xubilados e pensionistas, sen esquecermos a loita dos compañeiros de Lidl e dos compañeiros e compañeiras da Compañía de Radio Televisión Galicia, que continúan en loita por unha televisión pública e plural.
plural. En todas elas, compañeiras e compañeiros, en todas estas loitas, a CIGA, fomos a CIGA, o sindicato que movilizou, que promoveu e que impulsou as folgas e as movidas con éxitos máis que notables. Non é casualidade ninguna que os incrementos salariais na negociación colectiva en Galiza non é casualidade ninguna que sean os máis altos do Estado español. Isto non é polo tempo. Isto chamase movilización, isto chamase folgas e isto chamase CIGA. Non hai movilización ninguna, non hai loita na nosa comarca e no conxunto da nación na que a CIGA non estea presente e son moi poucas as que nós non diriximos. Con todos os erros que poidamos ter, que os temos, sin dúbida, orgullo de termos esta central sindical, sin a cal, na Galiza atronaría o silencio dos cementerios. Orgullo de sermos a primeira central sindical en número de delegados e delegadas, maioría que revalidaremos agora neste final de ano, e orgullo de telo conseguido facendo o que dicimos e dicindo que somos, que é a única maneira posible de que medre e de que se consolide un proxecto como o noso. Es estes últimos tempos, como dicía, camaradas, non foron tempos fáciles. Nada doira que os que veñen vayan ser máis doados. Nós non creemos nos cantos de serea da recuperación económica, porque logo xa de tanta crise e recuperación, a realidade, mesmo nesta rica Europa, é que as novas xeracións, os mozos e as mozas, van vivir peor do que viviron seus pais e súas nais. E Galiza non é, compañeiras, unha excepción, pois a nosa condición de nación dependente temos que engadirlle un goberno autonómico do Partido Popular que simplemente pasmonea cando non é a xente activo da desindustrialización do país, da privatización dos servizos públicos e da colonización enerxética, eólica, por terra, mar e aire. O desta xente non pode ser por burrenia, é imposible, ten que ser necesariamente por maldade e por desprezo a esta terra. E rematando xa, non podemos, non é menos certo, frente a este panorama pesimista, realista, que describimos, non é menos certo que a nivel internacional estamos a vivir un momento de cambios profundos onde a hexemonía do eurodólar e da globalización yanqui está poñéndose en cuestión. Pois benvidos esa calquera cambio, benvidos esa calquera cambio que contribúa a un mundo máis multipolar, que contribúa a un mundo onde ningún xendarme matón asoballe aos povos do planeta. E para ese futuro, compañeiras e compañeiras, que non vai ser inmediato, pero que de seguro traerá cambios sustanciais para as nosas vidas, tamén debemos, aquí, na Galiza, estar preparados e preparadas. Primeiro,
tendo frente das institucións persoas que sintan este país, que crean nesta terra e nas súas potencialidades como nación soberana e con justiza social. E segundo, e non por iso menos importante, sendo quen de termos articulada a sociedade, sermos quen de termola movilizada, de ter a clase traballadora vixiante e en garda, porque só deste xeito se poderán emprender as políticas radicais e os cambios estruturais que necesita urgentemente o noso país. Para nós, para o sindicalismo nacionalista, evidentemente non vai quedar, por nós non vai quedar por facer. Compañeiras e compañeiros, moita forza, moito ánimo, algo tamén de mala hostia. Moita. A mellor homenaxe que lle podemos render neste 1º de maio os mártires de Chicago daquel 1886 é a firmeza nos nosos principios e nas nosas ideas e a convicción, como dicimos sempre, que máis cedo que tarde venceremos. ¡Viva a loita obreira! ¡Viva!